Moi ben, pois lamentablemente non puiden asistir onte e antonte ás sesións, pero no que levo aquí, non sei, sí. No que puiden escoitar esta mañá, pois en todas as intervencións había fíos que de algún xeito conectaban con aquelo do que eu vou falar hoxe, non? E iso seguramente é porque a paisaxe, como se ten dito, é un tema fondamente transversal. A paisaxe pode estar presente en todo. Está, desde logo, na escrita ensaística, tamén na escrita de ficción, de algún xeito, na produción del riego, podemos ver unha coherencia moi fonda no tratamento da paisaxe, do territorio, xustamente en escritos moi diversos, non? Del riego claramente pertence a unha xeración para que a paisaxe foi un elemento central. Sobre a paisaxe, a xeración dos 50 fortaleceu o xénero ensaístico. Digamos que foi o centro tamén dese proxecto cultural da estrategia culturalista da xeración. El non só toma o elo e o maxisterio de Otero Pedrallo, senón que comparte xeración con homes que escribiron algúns dos ensaios máis lúcidos sobre a paisaxe en Galicia, ese Abrente solpor da paisaxe de Celestino Fernández de la Vega, Mito e realidade da Terra Nai de Xoán Rof Carballo. Eu non vou poder facer como fixo Fernández del Riego baixo o pseudónimo de Salvador Lorenzana no coñecidísimo volume de Paisaxe e Cultura do ano 55, unha visión completamente transversal, pero si vou seleccionar algúns textos que creo que son significativos e que nos permiten achegarnos a singularidade na percepción, na visión, na concepción da paisaxe en Francisco Fernández del Riego, ao mesmo tempo que tamén velo enmarcado nesa xeración na que houbo outros homes que nos que se ten estudado máis fondamente esta dimensión paisaxística, non? E vou xustamente comezar co ensaio de 40 páxinas, non menor, por tanto, co que el pecha ese volume emblemático da xeración que é Paisaxe e Cultura. Aquí, esa dimensión de Trasalba Lourenzá ou esa idea do elo que se pasa queda moi ben trazado pola propia circularidade da obra, non? Un volume que se abre cun artigo de Otero Pedrallo, ensaio sobre a paisaxe galega, e que se pecha co asinado baixo o pseudónimo de Salvador Lorenzana por Panorámica da nosa paisaxe literaria. O propio desequilibrio na extensión entre distintos artigos manifesta que houbo esa vontade, polo propio título, de ser transversal, de dar unha panorámica da literatura galega, aínda que veremos que non exclusivamente, porque, por exemplo, o artigo de Álvaro Cunqueiro, que precede o del, ten 7 páxinas, e pola contra, el pecha cun artigo de 40 páxinas, que é un auténtico ensaio que podemos por aí, pois, ao lado dos doutros desa xeración, non? Pero, ademais, esta dimensión circular do paso do elo do que foi a xeración Nós, a xeración Galaxia, na que a paisaxe como elemento central traza unha continuidade, refórzase aínda máis por unha trabazón interna entre os propios ensaio inicial e final, porque Otero, no seu abrindo o volume, di: Galaxia chega como no seu tempo chegou Nós, e a paisaxe, a tona e pel sensitiva da nosa terra, o recibila fondamente se alegra. E, pola súa banda, no seu artigo que pecha o volume, cando se achega a produción de Otero, pois di, non, uníndose a tantísimas voces que na cultura galega salientaron o papel absolutamente central de Otero no tratamento da paisaxe. Quizabes ninguén como Otero Pedrallo acertou entre nós a pintar a paisaxe de Galicia cun grado máis fondo de espiritualidade. Non hai emoción máis sentida que a súa cando se pon en contacto coa natureza do seu país, non? En fin, en moitos outros volumes, por exemplo, no Galicia, xa citado, pois
pois el recoñece ese papel de mestre de Otero, no? Foi o mestre Otero Pedrallo que me abriu de par en par as portas do mundo xeográfico deste país noso, no? Digamos que este ensaio nos achega moi ben o que é a visión do Francisco Fernández del Riego crítico literario, como lee el os autores e a propia traxectoria na literatura galega do tratamento deste tópico. Xa no limiar comeza, antes de comezar realmente cos autores do XIX, afirmando o valor absolutamente trascendente da paisaxe, no? Di, a significación da paisaxe no vivir humano ten un valor trascendente e atribúe a iso xustamente un valor causal explicativo respecto á centralidade que ten na propia literatura galega. Di, velaí por que os nosos escritores e poetas, cando quixeron ir á procura do espírito do país natal, tiveron que ollar a paisaxe. De algún xeito está percorrendo e dando paso desde o psicolóxico, vivencial e individual ao colectivo territorial e cultural, non? Percíbese as ideas compartidas con Celestino Fernández de la Vega, non? Moi particularmente, claramente, hai que dicir que o tratamento que dá Celestino é a ollada dun filósofo, e aí en Abrente sol por da paisaxe pois fai un estudo da categoría estética da paisaxe que realmente soborda o marco, podemos dicir, absolutamente transversal, relevante, pertinente para calquera cultura, non? E aí cando pois nótanse ideas que están moito máis tratadas en Celestino Fernández de la Vega, pero que aquí se toman, non? Por exemplo, para afirmar ese momento do romanticismo como punto de central para o tratamento da paisaxe. É a partir do romanticismo cando a paisaxe deixa de ser elemento accesorio para se trocar en tema principalísimo. A paisaxe, pois, un invento romántico, non? E a partir de aí, a medida que se adentra e parte, por tanto, dos escritores do XIX, de Rosalía, Pondal, Curros, é cando podemos empezar a percibir a singularidade de Francisco Fernández del Riego na súa percepción da paisaxe, que eu resumiría co termo, podemos dicir, do enfoque multisensorial, a súa visión da paisaxe profundamente inmersiva. E isto en que, ou seja, como se pode explicar? Moitísimas definicións do que é a paisaxe, entendendo que a paisaxe non é a natureza, que a paisaxe é unha construción cultural, pois ponse o foco sobre todo en dous aspectos: o da percepción perspectivizada, é dicir, a paisaxe require unha ollada en perspectiva, e a captación na que o que prima é o estético, fronte ao funcional, etc. Esa mesma definición que podemos atopar en multitude de teóricos da paisaxe, de algún xeito reduce en grande medida a paisaxe á dimensión visual. E isto é co que vai rachar totalmente Francisco Fernández del Riego, tanto na lectura que el fai da nosa propia tradición literaria, como despois contrastarei isto co seu propio tratamento literario, centrándome, pois, en O cego de Pumardedón, non? El integra, di, cor, son, cheiro, tacto, sabor, figuras, entran a formar a integridade da atmosfera paisaxística. E isto que afirma xa nun momento bastante inicial do ensaio, imos ver que é o foco predominante, a singularidade desa ollada que el fai nesa transversalidade da paisaxe nos nosos autores. Emprega xa tamén neste, algo que se atopará noutros textos del, o termo natureza con mayúscula, ou dicir, a natureza é o amor preferido dos nosos poetas, cousa que logo veremos é perfectamente aplicable ao cego de Pumardedón, non? O falar de Rosalía, que foi, en fin, Rosalía, o tratamento de Rosalía propiciou moitos dos ensaios da súa xeración arredor da paisaxe, saudade, etc. El mesmo acoda unha metáfora, di, a súa poesía
Aseméllase a néboa incerta que aboia sobre do campo e o murmurio dos piñeiros na beira-mar. Pero percíbese un foco moi central en Pondal, que, sen dúbida, ten que ver con esta singularidade, co elemento auditivo, co gusto que Del Riego ten pola dimensión auditiva desa paisaxe inmersiva, no? Di respecto a Pondal: terra brava, soedosa, varil, de esquivas gándaras, ciertos fachos, praias bougas, fauna de paxaros, de feros corvos, píllaras lixeiras, mazaricos, sons, bruídos, susurros, murmurios, o balbordo do mar, o uvear do vento, o zoar dos piñeiros. Aquí sintetizado o mitín, pero vemos, por un lado, a presenza da fauna, que tamén é moi notable no tratamento de Del Riego, os paxaros, a presenza dos animais e logo dos sons, non? E isto podemos ver como se vai proxectando mesmo cando compara autores, non? Cando pasa a lírica novecentista, el compara a Noriega con Cabanillas, fala do predominio da vista na percepción de Noriega. Curiosamente, el afirma que o sentido da vista é o máis espiritual dos sentidos. E vemos que con iso está opoñendo a maior carnalidade ou sensualidade que atribúe os outros sentidos, non? Porque cando fala de Ramón Cabanillas dinos un goce máis sensual, ese máis vai por comparación a Noriega Varela, máis sensual, máis sonoro, e ofrece unha mestura de sensacións visuais coas acústicas e aínda coas olfactivas. O sea, percibimos aquí como nesa lectura que el vai facendo dos autores esa sensibilidade especial a percibir os sentidos que non son exclusivamente o visual, non? O mesmo se repite cando fala e compara por exemplo, Amado Carballo e Iglesia Alvariño. De Amado Carballo novamente percibe un predominio do visual, fala da sensibilidade plástica, raigaña pictórica, cromatismo, pero logo, cando pasa a falar de Iglesia Alvariño, percibimos ese maior, non sei como dicilo, ese foco no que el di sensibilidade musical e pictórica e olfactiva, tamén o senso do gusto, pouco frecuente na lírica galega, ou seja, ese enfocarse na totalidade dos sentidos, non? Pasando a xeración Nós, por exemplo, xa lin antes unha cita relativa a Otero e esa valoración como mestre que introduce na percepción xeográfica do país, pero tamén notase a enorme valoración que fai de Risco xustamente por este foco que estamos vendo, no que emerxe ademais a sinestesia, cando di: nunha paisaxe recendente, de soutos sombrizos, o escritor escoita lenes bruídos, lixeiros estralares. Entre medias do silencio mesto séntese a caída das follas secas e o ecoar das pisadas sobre das follas húmidas. Ólense recendos de campía, o cheiro dos soutos e o da sombra dos castros. E todo adobiado por un vizoso cromatismo. As ervas verdes, as follas cobreadas e douradas, o sol a rebrillar amortecido na fondura. Fronte a iso, o carácter visual de Cuevillas, co que remata moito máis a xiña, di: fora de algunha leve alusión acústica, o prosista embórcase de cheo na aventura pictórica. E en Ángel Fole, por suposto, a multisensorialidade, pero novamente a fauna, que tamén como un foco de interese, habería que verse independente ou en grande medida consecuencia da valoración dos elementos acústicos na paisaxe, moitas veces xustamente inseridos pola fauna, e así di de Ángel Fole: hai unha constante propensión no prosista a evocar a flora e a fauna que poboan as súas paisaxes. Non é extraño escoitar o canto do paspallás, o chirlar das anduriñas, o asubío dos aurioles, o bo das pombas ou uvear dos cans. Ben, vou pasar entón a xiña a ver en que medida isto que percibimos na súa escrita crítica, no seu ensaio crítico, podemos velo tamén corroborado no que é a súa escrita máis ficcional e concretamente no Cego de Pumardedón. Aquí evidentemente vémolo xa desde o título. Escolle unha a priori parecería que escoller unha novela que ten como protagonista focalizadora unha persoa cega para logo falar da paisaxe
é unha especie de contradición, pero pola contra é unha novela na que a plasmación da sensación inmersiva do territorio é esencial. Eu creo que xustamente o modo de poñer o foco sobre os outros sentidos que non son o da vista, a pesar de que imos ver que tamén o da vista, por diversos mecanismos que teñen que ver coa memoria e coa imaginación tan relevantes no conxunto da produción de Del Riego, tamén está presente. Non só é cego, senón que ademais se chama Mauro, en fin, sabemos do xogo desa dimensión lúdica de Del Riego cos nomes que escollía como pseudónimos, con ese xogo toponímico, no? De feito, Pumardedón é un dos topónimos que no comezo de Lourenzá, nese momento no que olla cara atrás para ver as terras que abandona, ese Pumardedón é un dos topónimos que emerxe, no? Pero ademais o protagonista chamase Mauro, xogando coa idea da negrura, da cegueira, a brétema, no? Pensaba eu que realmente o cego de Pumardedón moi ben podería terse titulado Angurias na brétema, porque a brétema e a néboa está sumamente presente como evidente símbolo e tamén como elemento paisaxístico, non? Esta novela que xoga evidentemente coa memoria histórica, coa autoficción, pero na que realmente o xardín, como tal denominado recorrentemente, os camiños, o percorrido que fai o protagonista, o percorrido físico nese entorno cara o que sinte un degoiro auténtico de saír, non? Por veces achegas a fiestra, abre de par en par a fiestra do cuarto. A vida está fora. O xardín esténdese maino, recendente, amigo. Debece daquela no seu debezo por saír, non? Entón, constantemente está saindo. A campiña é case o único consolo, non? Di, soamente aquí en Pumardedón séntese revivir como querería vivir sempre. Entón, ese rostro sen ollos, eses ollos estoupados, pero vai a topar aí ese debruzarse nunha contorna verdadeiramente sensorial, non? Mauro debrúzase un algo e as pingas caen na súa faciana. Alenta o recendo do xardín mollado. Entretense, porque ese xardín baixo a treboada é de certo xeito como unha imaxe de si mesmo. Son moitísimos os xogos de afirmación ou de uso de metáforas do territorio para a súa propia identidade, no caso do protagonista. A inserción do visual faise a través de dous mecanismos, a memoria e a imaginación. A memoria porque a novela, claro, xoga co flashback, cos tempos, coa rememoración que el fai do seu pasado, da súa ilusión de xuventude e tamén co tempo da guerra, no? Na cuestión da guerra é moi relevante como nas imaxes bélicas emerxen elementos da paisaxe como auténtico contraste. Evoca, bueno, a min lembrame sen novidade na fronte de Remarque, onde tamén se fai este xogo, non? Entón, a estadea bélica camiñaba allea aos desdobramentos do horizonte, non? A indiferenza da guerra cara a propia beleza do lugar onde transcorre, non? Entón, por un lado, esas evocacións da memoria, pero por outra imaginación, porque xustamente el vai a Pumardedón como ese paraíso perdido da infancia no que pode camiñar sen ollos, pero velo cos ollos da imaginación. De feito, hai un momento no que elídese o termo ollos, pero cos da lembranza, os ollos da lembranza, segue os contornos da paisaxe e albisca o ceo con señerdade. Soña daquela unha andadura pola campía de Pumardedón, non? Entón, as impresións visuais ou se lembran ou se imaxinan. Chega ata o momento en que estende a man cara a un carabel, tronza o úleo e di que en o vise nese momento non podería sospeitar que é cego, porque foi capaz de ir ata o carabel polo ulido, polo cheiro e collelo no espazo exacto no que o carabel está.
Ocórrelle o choque cando intenta o mesmo cun pexego, estende a man cara o pexegueiro onde debería estar e non está. E o choque anímico que eso lle crea é a conciencia de que a súa memoria non é xa a realidade. E como ten que pensar? Cortárono. Tiña que estar aquí, este era o espazo do pexegueiro, non? E aquí emerxe, bueno, a natureza con mayúscula e emerxe, como vou de tempo? 5 minutos. Emerxe a dimensión da fauna tamén, non? Por se logo non me dá tempo a isto, hai unha cita xustamente da guerra e logo esas dúas liñas finais da paisaxe e do rechoucheo da laberca, non? Con ese contraste entre a fealdade da guerra e a beleza da paisaxe cara a que permanecen cegos, non? Os soldados avantaban apoiados polas baterías, adiantados polos tanques, cantaban as metralladoras ao pé das restrebas. Entre o seu mecánico fogo graneado, as bombas de man, os morteiros, abrían profundos, escuros calderóns. O batallón de Mauro recuaba cara ao punto de partida. Torcen logo por un vieiro poeirento que levaba un sobreiral. No ceo, rachado de azuis intactos, soaba só o rechoucheo da laberca, arredada. Entón, exemplos desa multisensorialidade, non? O auditivo, sen dúbida, é o que domina. De moi lonxe chegan os tanguidos das campás. Mauro anda a esvarar por un plano de semi-inconsciencia que non lle impide ouvir todos os bruídos da noite, o ladro do can distante, os berros monótonos dunha curuxa, en voz monocorde o mar que se laia. Pero o olfativo ten tamén unha presenza, eses arrecendos do xardín, que ademais o guían no seu percurso, que realmente é unha novela na que a trama, o que acontece, está máis na memoria, pero a trama na liña do presente está limitada a eses paseos por Pumardedón, non? Profundamente inmersivos e sensoriais. Desde hai un anaco tenta localizar un cheiro que anda a percibir. Non é o dos carabeis, nin do céspede lentecido ou da terra quente. Xorde de máis lonxe, quizáis das marismas, quizáis do xardín veciño. A noite recende, despois de procuralo, decátase de que é o recendo dos piñeiros. A noite recende fortemente a piñeiros, a agullas de piñeiro, a pinas entreabertas fumegantes de resina. Cada inspiración é como unha ferida. O vento bafexa algunhas lufadas húmidas. O xardín cheira a carabel, a roseira murcha, a follas mortas. Inevitablemente, nunha novela destas características, a sinestesia tiña que aparecer con moita forza. Aparece, por exemplo, nesa imaxe que emprega recorrentemente do soneto de seda. Ernesto traía un soneto de seda na alba dos trigais madurecidos e logo a man amputada pola metralla da guerra. Xa non podería Ernesto escribir máis os seus poemas de seda. A man dereita seituroulle a metralla, non? Xa por ir rematando, non? Todo isto que vemos na escrita de Fernández del Riego como crítico literario, a súa visión sobre o tratamento da paisaxe nos autores galegos, e que logo el proxecta, no? A sensorialidade, o foco na fauna, vémolo tamén nesa escrita non ficcional, na moita escrita biográfica que se achega ao caderno de viaxes. Entón, bueno, non me vou estender, só vou coller, non, algún exemplo para ver como el proxecta na viaxe, por un lado, o proxecto da súa xeración de construción dunha identidade na que o territorio e a paisaxe é unha das grandes condicións simbólicas a par da lingua, non? E como tamén proxecta sempre o literario. Entón, por coller a modo de exemplo un breve artigo do 52 onde remata o bello mundo cando está evocando as paisaxes de Fisterra, no? Pois vai da paisaxe que, por certo, é un texto que escribe moito despois da viaxe que evoca, cousa que fai moitas veces con ese xogo de reconstrucción memorialística. Entón está a voz de descripción da paisaxe, logo está ir a procurar a propia presenza do poeta, no? Neste caso, pois, de Pondal.
A voz do mar e a elexía dos cabos. E aquí nestas costas rematadoras temos sentido fondamente a enorme diástole do corazón atlántico. O mar que as bate faguíase nos carne, latexaba canda nós. Era como se o océano se trocase en sangue nosa e nos asolagase afogándonos. Tentábamos no corpo a máis rexa sensación de esmagamento. Pondal dixo na súa estrofa de bronce a témera impresión distes estesos horizontes mareiros, expresión con verso inegual, o cósmico puxilato da terra e do mar. Compuxo a elexía dos cabos ergueitos, asexantes, que albiscan os ronseles mariñeiros. E mesmo, cando remata este breve artigo, non procura a presenza mitolóxica que de algún xeito é como proxección de historia e de cultura na propia visión da paisaxe, emerxen as náiades, emerxen os titáns e acaba entroncando co celtismo. Escoitábamos na impresionante soidade a música filarmonizada polo mar, o vento e os piñeiros, a sensorialidade sempre, non? A paisaxe grandeira, asolada que Pondal cantou, erguíase de novo da nosa presenza, e o seu esconxuro a figuración do deus Iñoto, que, según Estrabón, presidía os ritos misteriosos dos celtas nas noites de luar. Deixo aí. Bueno, felicidades.